que é a aprobación do POS adicional 2/2025 da segunda fase do Plan Provincial de Cooperación as obras e servicios de competencia municipal adicional. Te segue a documentación? Vale. Vou a ler o acordo. Isto é porque é hoxe, porque se acaba o prazo para subir o día 12. Agosto, xa sabedes como este mes, non pola parte, pero os traballadores tamén nas empresas non estiveron, todo contra o reloj, e están salindo ahora mesmo subvencións que hai que justificalas o día 30 de decembro. E outras o 30 de outubro, que prorrogará, estou esperando ahora a chamada da Xunta, o 30 de novembro. Se non a prorrogan, temos que desistir, porque é imposible facela. Publicase unha licitación no mes de agosto, pasounos, e queda deserta, porque as empresas ninguna abre a plata, non hai personal, e entonces queda deserta. Iso que supón? Supón declarar hoxe se fará o decreto de que quedou deserta, iniciar a nova licitación, que conta con que a lei exixe 20 días, non ten en conta que quedará deserta, que non, 20 días de exposición pública. Contamos 20 días, hábiles, non? Ou naturais, bueno, 20 días. Vamos a un, para que sea máis rápido. Finais de setembro, vamos a ir simplificado para que se sexa rápido. Sí, pero son 20 días naturais. Así todo o verán, levo así todo o verán. Todo mes de agosto, vamos. Digo-vos a descripción das obras e melloran este título, en fin. Mellora do interior do viario en Millón, sabedes onde é, pois onde están aquelas pedras a acabar dunha vez con aquelo, a ver se a desta ainda hai que pedir autorización a... Bueno, en fin. O outro é mellora do viario no campo agro de Vilas, CES. Agro de Vilas se chama o sitio. Unha obra que quedará incompleta, despois agora encima retirar, encima non, o propietario retirou o muro, fixo un muro novo, pide permiso, retirou o que tiña que retirar e queda unha parte así que vamos a incluir para que quede todo igual. Esa obra xa se fixeron o hormigón no seu momento e agora hai que facer o trozo que quedara entre unha e outra, máis, cando non sei se coñecedes a CES, é onde está arriba, onde había a fábrica de chourizos, eso xa está feito, pero é na subida, o sea, dende a última casa que está aí, todo por o lado, por onde retirou o muro esa familia, ata enlazar ca outra. Ese é o de Campo Agro de Vilas CES. Temos que poñer esta situación porque CES, as situacións que pos en CES e pos CES en todas, non se pode presentar esa obra. E unha aldea, sabedes como son as aldeas aquí, as normas fanas, pois, debe ser para... Claro, se vas Rúa de Galicia ou Rúa Cibeles, pois é unha calle, faz outra actuación, non é na Cibeles, pero aquí dentro da mesma aldea podes ter varias actuacións en anualidades distintas. E a outra é do Outeiro Marracín de Arriba, é outro. Sabedes que na carretera que vai ao Outeiro se fundeu a carretera, levamos xa todo o ano así, e hai que facer un muro e consolidar. Son poucos metros, pero facíanos falta preso de augas. Eloi, bueno, o que era o responsable desta zona, sempre dixo que sí que había que facer, senón vai haber un accidente, vai ser peor a actuación. Pero agora cambiou, temos que pedir permiso, tiñamos que pedir todos xeitos, pero quero que veña aquí unha reunión comigo, si pode ser mañá que non sea pasado, para que me presente aos seus suces o que queda na zona e poñer o coñecemento desto indo con el ao lugar. E nada, para aprobar os proxectos, eles teñen a documentación, se pasou tedes a documentación. Nada máis. Vale.
Alguna cousa que comentar? Sí, bueno, nos consideramos que calquera obra que se faga para melhor o Concello é boa, en ese sentido non vamos posicionarnos en contra de ninguna das obras, pero sí que nos xorden dúbidas en torno a dúas en concreto. Unha é a do Viario de Millón, Sí. que, bueno, é unha obra que nós consideramos necesaria, Sí. que en turnos de rebos a preguntas, en outras ocasións pedimos que se actuase, pero do proxecto que se nos envía na documentación entendemos que non se vai deixar colocado o que ven sendo os tubos para o saneamento futuro. No. Vale, entonces, aí creemos que, bueno, que sería Maravilloso poñelos. como se, Eu por tamén. exemplo, como no núcleo de Cairo, que está proxectado Sí. co saneamento, porque logo haberá que levantar ese firme para poder colocar o saneamento. Ti coñeces Millón, sabes a parte que está xa feita en hormigón, pero supoño que verás que o único punto negro hai un que é onde están esas rochas. Non sei se te contaron a historia desas rochas, o que se intentou facer por parte do propietario da casa ali abaixo, unha casa que estuvo obrando sin licencia, que se lle parou a obra varias veces, que si deu e lle caeu encima toda a coberta, e ele intentaba decir que ese rochedo que hai aí que era propiedade da súa casa. Cal é a súa pretensión eu seina, o señor que vive en Boiro, pero que da súa forma de ser. A pretensión é que se peche esa pista, que iso quede todo unido para a súa vivenda e que se faga a entrada a Millón pola horta de outra persona. Por onde están as viñas arriba, subes hacia unha casa e que se abra por esa casa, se saia ao interior de Millón. Por suposto, fixo, bueno, a tú dicíndome a mí que pedira permiso, que lle pedira permiso a él para facer esa obra. Por suposto, unha non é tonta, se ti pides permiso a alguén é que supós que ese alguén é o dono. Eu, como sei que non é o dono, e non o supoño, pois estou totalmente segura, pois non teño que pedirle ningún permiso. Hubo insultos, bueno, hacia mí, xa, a mí me da igual, pero hacia os obreros, se botou areia dentro, vamos a decir supostamente, sabes, como os da prensa, supostamente na máquina que había aí alquilada, se tirou polo cable e un traballador lle pegou o picador nunha perna, tuvo que vir ao centro de saúde. Todas esas cousas que incidiron en que se retrasara esa obra. Logo viñeron a levantar, estuvo exposto aquí no tablón de anuncios e, por suposto, que alegamos para poñelo a nombre desa propietario. Non se aceptou porque se di que é do Concello e aí ten un enclave, incluso unha vivenda, que logo xa se mirará como se fai, pero por iso agora o vamos a facer. Se a para outra vez e vai ao xuzgado, pois habrá que ir ao xuzgado, que non se pode estar baixo a tiranía dunha persoa. E se se fixa a comunicación hacia outro lado e chegas ali e te atopas. A parte, eu creo que é un capricho, unha obcecación, porque a que máis beneficia justamente é esa casa. Porque se ti pasan os tratores e che funde continuamente o teu porque non teñen sitio, o que che convén é que eso se amplíe para que non che este prexudicando a ti concretamente. Eu creo que é unha mellora para todos e concretamente para ele. Que debera de quedar, sí, estamos de acordo, pero ahora neste momento ou non se facía ou se facía así. Porque as cuantías son as que son. O do Outeiro non pode esperar máis, porque están avisando os de obras continuamente. Vallámolo, pero a veces rouban as vallas, volvémoslo a vallar, hai un cono, porque se está fundindo. Entón non podemos correr o risco de que un día un coche se vai abaixo, non debemos correr, sendo coñecedores de que eso está aí. Hai que tratar tamén, e terei que volver a facer, ca dona da finca, en Marracín, comunicándolle que se vai facer esta obra e, bueno, sei que a Aguas vai a dar o permiso, porque xa falei con eles. Solamente me falta contactar con o responsable desta zona. Alguna cousa máis? Sí, respecto da do Outeiro, a mellora do camiño de César Andarena. Sí, de César Andarena. Sí, que paga aquí mellora do camiño do Outeiro a Marracín de arriba.
Sí, Entendemos que é aí. onde se vai actuar é unha pista da parcelaria que dá a depuradora. É ese camiño. No. No, isto é o que che estou É dicendo. o que se aprendeu un do. Sí, Vale. está asfaltada e hormigonada, perdón, hormigonada, non aglomerada. E a outra que é, interesaba a outra, de Cesa Gandarela. Sí, bueno, Esa é a que vai a depuradora. esa é a que vai a depuradora. Sí. Sí, é claro, que aquí tamén na rubrica como mellora do camiño, Outeiro Marrocín de arriba, e outro, mellora de É Cesa que o Gandarela. título de mellora, o título está regular. Pois eu quería falar sobre esa, sobre a que vai a depuradora. Sí, pero a que vai a depuradora é Cesa. Bueno, en Gandarela, realmente. No, Cesa. É de Cesa Gandarela. De Cesa Gandarela, sí. Sobre esa, bueno, entendemos que é a pista da parcelaria que dá acceso a unhas fincas e A máis a depuradora. Sí. Pois respecto desto, claro, é o eterno debate que temos sobre as obras de prioritarias, urxentes, Pois proxectos vou de dicir porque é emerxencia. prioritaria. Tu vamos que ir a quitar un coche outro día, marcha atrás, porque o mandou por aí o buscador e a xente non sei como se mete por aí. E se baixa unha vez ao mes tamén a facer a limpeza, Sí. a revisión das depuradoras. Sí, que bueno, hai que E deixar o vamos a contenedor deixar- arriba hai e que- baixar cada cisterna, teño entendido, porque non se Sí. pode chegar. Entendemos que é unha obra boa, porque E non vai facilitará a depuración. e non se vai a facer, o sea, hai un trozo que está asfaltado, como si foste de salir, e hai un trozo que está en Zahorra. Vai a seguir estando en Zahorra, pero facendo, peraltando no medio para que as augas se desvíen hacia as cunetas, limpando as cunetas, deixándoa, pois, como se está facendo en outras. Aquí si vemos o positivo da obra, que basicamente vacía, bueno, parte dos coches que pasan por aí, que os coñecía, a verdade. O vaciado da depuradora será máis fácil porque se poderá, entendo que con esta actuación se poderá acceder co contenedor hasta baixo, non terá que dar buena aldea, pero consideramos que non é algo prioritario no sentido de que o vaciado se viña facendo, dá algo máis de traballo, pero hai outras actuacións. Traballo e coste. Pero entendemos que hai outras actuacións, por exemplo, aquí falouse da prioridade das carreteras polas que pasan os buses. Sí. Pois na propia Gandarela, por onde pasa o bus, unha actuación aí sería moito máis necesaria. En Gandarela, onde? Por onde pasa no que é na parte da carretera, No, a carretera xa te entendo, pero cara a onde? cara, o sea, na conexión entre Cesa e Gandarela, por onde pasa o bus. Mm. Ali aquela pista está bastante... Sí, sabes, falamos desa obra en outra ocasión e te explico a historia desa obra. Perfecto. Pero bueno, E que son as dúbidas que nos todos xordan. os grupos. Repito que non estamos en contra de que... Mira, en esta Que se carretera realicen se como actuou xa na legislatura anterior. Esa estaba destrozadísima. Se intentou anchear. Se non vas a expropiación, non é posible. É unha zona moi sombría, como podes ver, que iso non é malo, pero para as carreteras, sí, onde é sombría, a humedade que cae se acumula, non seca e se deteriora o que é o asfalto. Se fixeran triple riego, naquele momento. O ideal é se facela en aglomerado, en que sea estreita, que logo protestarán porque as cunetas son fondas. En facer o piso un aglomerado. Agora, o que temos que mirar todos, tendes que mirar todos, é o que costa 1 kilómetro de aglomerado. Sabes? Porque ao mellor en Cairo meteríamos de onde quedou o aglomerado e se queríamos hasta Lesende. Pois se levaba esa obra todo posto. Quedaban 30.000 euros ou así. E nos pasa igual a Caparra de Furime, que quedou, falta un tramo no medio, desde onde está antes da igrexa, 1 kilómetro, e continuar por baixo da igrexa e chegar a enlazar ca que xa está aglomerada. Podemos mirar o presuposto, que tamén está valorada, e somente saber o que costa 1 kilómetro en cada día polo ancho que ten, e despois decidir se actuamos nun núcleo ou todo nunha carretera desas que eu tiña programadas dende o inicio. Ese era o plan de actuación nas vías de tipo 3, que son as principais, as que unen parroquias e as principais. Logo se desvían as de tipo 2, as de tipo 2 e as de tipo 1. Iso era o proxecto e o incremento dos precios. De que vale? Iso o sabe o seu compañero que xa non está presente, pero que o comentei ante deles na Diputación.
de que vale, home, que agradecemos tamén, que suba o importe do POS se as obras suben moitísimo máis. É que o que nos está pasando nas nosas casas, sabes que queremos facer unha pequena obra, non é unha barbaridade. Non sei se é xusto ou non é xusto, pero como non revisen e non se controle, ten tela. E esa é a razón. Se non estarían feitas todas outras. E seguiríamos hasta acabar, o objetivo era nesta legislatura deixar acabadas as de tipo 3. Pero as circunstancias económicas son as que mandan. E circunstancias económicas non digo nosas, é que a mesma cantidad para unha subida de prezos non chega ao triple, pero casi. Non sei se o calcular a secretaria, é unha barbaridade o incremento no aglomerado. E a xente se acostumbrou que botemos aglomerado e agora pasar ao triple riego outra vez, como era antes de que chegáramos, pois non é o óptimo. E para aceptar, pasar de algo peor a mellor é facilísimo. O malo cando tens que retroceder, pero non queda outra, se esperemos ter, ainda nos queda por bachear alguna zona, que espero que veñan o antes posible, pero xa está a chover, que facía boa falta, pero queda en Berrimes, en dúas zonas, e que o hai que facer, sí ou sí. E esta era outra obra que iba a ir, que a fixemos en primeiro lugar, quedou de maravilla, pero en triple riego, e era que se afianzara, porque se encheu, e botala en aglomerado, pero estamos ca mesma. Cando se decida o próximo POS, que xa que está traballando nel, pois traeremos unha cantidad de memorias e decidiremos o que facemos. Por a nosa parte, decir que eso, insistimos en que non estamos en contra de ninguna obra, consideramos que calquera obra que mellore o Concello a bo, por eso consideramos que votar en contra destes proxectos non é o axeitado, pero debido a estas dúbidas, pois sobre todo a do viario de Millón, que nos parece que hai unha falta de previsión ou planificación no tema do saneamento. Unha falta de medios para poder acometer. E hai que poñer pluviais, e hai que poñer, as pluviais vanse poñer, pero o saneamento de momento non, porque ainda tampouco temos onde vai ir a depuradora. O saneamento que se vai a cometer xa no POS, xa o digo, vai ser o de Arribas. E por qué? Porque Arribas baixas hasta o cruce e ali tes a depuradora da Escavia. Está feito. Se tes que facer unha nova depuradora entre permisos de aguas, conseguir a finca para poñer a depuradora, que todo eso non dá tempo agora, e se non sabes onde está, tampouco sabes para onde vas a levar a calle. No previo acordo. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras de servicios de competencia municipal, POS adicional 2/2025 da Diputación Provincial, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade. E solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. Mellora do camiño de Outeiro a Maracín de Arriba, mellora do viario en Millón e mellora do viario no campo agro de Vilas, CES. En total, 99.980,89. Con esa... que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes que para a execución dos investimentos. Terceiro, comprometerse ao Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos. Cuarto, solicitar da Diputación a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan. Quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan.
Sexto, autorízase a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E sétimo, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Votos a favor destas obras? Abstencións? Tá. Os levantas a sesión.